Bueno, ahí. Agardo que este vídeo se xaxa o definitivo, porque non sei cantas veces gravei isto. De outra vez, o vídeo de das cartas, gravaro con luces imitando as candeas, mas desta vez so teño, bueno, xa fastidio plano, a miña lámpara de teito con filtros, candeas de verdade, e que son de verdade, pero non dan moita luz, e a miña pantalla do ordenador, aí, cun lume. Porque igual facía algo, non sei, bueno, está aí o ambiente. Como xa vos adiantei, hoxe veño a falar dunha carta que recibí, pois mira, o ano pasado xa. Non, o ano pasado non, en xaneiro, teño que contestar, ainda non a contestei. Bueno, sabedes que eu escribime con presos, a verdade que recibín varias cartas, teño aí guardadas como o meu maior tesouro, a verdade, desta habitación. De feito, quero desfacerme de moitas cousas, pero as cartas son... Quero as levar conmigo a onde vaya. Non sei por qué. Supoño que por falar cun método de comunicación do século pasado e anteriores, como é tan romántico, pois eu comecei a contarlle a este home as miñas cousas de amor e desamor. El enviou-me unha reflexión que quero compartir con vos. El enviou-me unha reflexión que quero compartir con vos. Sei que tiña que dicir algo máis, pero, vale, bueno. Aí vai. Hola, Moisés. Eu lembro ter sofrido moito con o final de todas as miñas relacións amorosas, na maioría das quais fun deixado. As rupturas son algo necesariamente doloroso, e, en certo sentido, é bon que así sexa. Explícome. A dor é un síntoma de que o que se perde coa ruptura é algo importante, algo valioso, o suficientemente intrincado no noso ser como para que a súa separación nos provoque un desarraigo. Un desgarro, perdón. Cuando a dor é tan forte que preferiríamos vivir anestesiados, debemos pensar que a anestesia dorme toda a nosa capacidade de sentir, e, por tanto, tamén de amar. Ou, con outras palabras, que a nosa sensibilidade á dor é consecuencia directa da nosa sensibilidade ao amor, e que non é posible eliminar unha e manter outra. Está ben que nos doi a amputación dun brazo, mas iso non quer dicir que sexamos masoquistas e queramos experimentar esa dor. Cando se ama de verdade, o amor opera o milagro de converter o extraño en parte do noso ser. E é así que sentimos a parella como o noso brazo, o amigo como a nosa perna, o fillo como os nosos propios pulmóns. Doinos que nos deixe alguén que faría parte de nós. E é bon que neste mundo as persoas e as relazóns aínda importen. E non sexa tan fácil cambiar de parella como de smartphone. E que eu leo case como se fose un poema porque parece bestial. E aquí ven o maravilloso. Tal vez esta reflexión non te axude moito. Bueno, axúdame que estou querendo compartila con vos. Mas eu acho que é importante distinguir algo que podemos chamar dor dunha outra cousa a que eu me referiría como sofrimento. Sexa física ou emocional, a dor é unha reacción sensível a algo que nos fai mal. O lume que nos queima ou o amigo que nos insulta. O sofrimento, en cambio, é un padecimento psicolóxico moito máis profundo, produto dunha experiencia continuada da dor a que non se lle encontra sentido. O sentido, Moisés. É a clave de todo isto. Cando somos capaces de incorporar unha experiencia dolorosa ao sentido da nosa vida, como fai a nai durante as contraccións do parto, o alpinista ante a conxelación dos dedos, conxelación dos dedos, ou o prisioneiro político frente ao seu cautiverio. Wow.
Esta non deixa de doer. Mai non chega a fundirnos nese sufrimento ao que me referiría antes. A dor das rupturas sentimentais é dura, mas entendes que fai parte do propio proceso de amar. E atendes o que esa dor che dice sobre como es ti e como che importan as persoas. Tal vez o sufrimento será menor. Wow, mira que o lin veces e tive que repetir o vídeo por problemas técnicos unhas cuantas veces e agora estou emocional. Nada. Quería compartila con vos. Hai máis, a carta continúa moito máis. Foi a primeira persoa coa que me escribín. Penso que compartín tamén a primeira carta, un parágrafo pequeniño no Instagram que dicía tamén cousas moi importantes. E que só relata, só dá pé a que esta persoa é unha persoa super, super, super inteligente. Penso que me dixera que é filósofo, escribe de xeito espectacular. De feito, as miñas cartas teño as que redactar primeiro e despois pasarás a limpo. Para estar un pouco a nivel desta persoa. Preguntaraste como unha persoa está así no cárcere. Pois ben, hai moitas respostas, pero non ides polo camiño de que correcto, penso eu. Pero bueno, que a veces as veces a xente escolle unha vida que cuidado, Estar no cárcere polos teus ideais. Uf. Pero bueno, iso é outro tema. Penso que lanza unha reflexión moi moi interesante que a min axúdame nestes días que estou así un pouco chof e que axúdame xa para cousas tantes que é moi diferente a dor e o sufrimento e que debemos permitirnos a dor como algo bo, como algo como parte da nosa vida, mas non debemos permitirnos o sufrimento. Isto lembrame unha cousa que estudamos en comunicación audiovisual. Vos pensaredes que estudamos, pois non sei, como recrear a luz do lume nunha cámara sen medios. Non, iso vai pola conta propia. Mas sí que estudamos moitas cousas sobre psicoanálise, sobre psicoloxía e iso. Acórdame a materia de psicoloxía dos medios na que falaba da diferenza entre duelo e trauma. Cando ante un feito doloroso, como pode ser unha ruptura, pero como tamén pode ser unha morte, temos un tempo no que temos que pasar o duelo. E xa está, chorar, estar mal, sofrir, o que faga falta. Pero ese duelo, esa sensación pode converterse en sufrimento, en trauma, despois de 6 meses, despois dun ano, despois de 2 anos, é que non sei, estaba aí entre 6 meses e 2 anos. Entón, cando levamos arrastrando iso, ou cando levades arrastrando iso, ese xa vos culpedes todo o rato, tomad unha pausa, pensade, e dicide, canto teño eu de culpa, isto é dor ou isto é sufrimento? Porque ese sufrimento hai que deconstruílo, hai que dicir, non, isto non pode ser. Que unha persoa moi interesante, por favor. Pedid axuda cando estedes mal, unha das cousas que aprendín. Bueno, despois de ter así uns vídeos bastante chos, de novo, tranquilidade, estou ben, pero que non sei, que quería compartir con vos isto. Escribide os presos. Vai. Eu penso que ídelo agradecer máis vos que a persoa que reciba a carta. Nada, só quería comentar outra cousa, para non despedir isto así voy a chorar, que eu penso, que vida máis dura teño. A xente ten problemas de verdade, a xente está no cárcere, a xente morre de xente polo puto bicho. Entón, unha das cousas que sempre me impactou moito, moito, que, non sei nin falar, pero case quero que este vídeo haya sido tirón, que eu nunca o consigo, sempre teño que meter tixeira. É unha das cousas que
que sempre me gustou pensar é que se todas as persoas escribísemos nun caderno os nosos problemas, escolleríamos os nosos, de seguro. Andos problemas do resto, escolleríamos os nosos. Cada quen leva a súa festa. Bueno, iso, o que dicía, para non deixar o vídeo super amargo e así melancólico, vou relatar outra cousa que fixame moita graza. É unha persoa que está na cadea, que polo que me contou, bueno, ten todas as comunicacións restringidas, bueno, pois por outras cousas, pero tampouco teñen acceso a internet. Pero, falando así de mozas, díxome que unha das cousas máis... Non, aquí. Unha das cousas das que máis orgulloso estou na vida é que a todas as miñas exparellas as conservo como excelentes amigas. Bravo por ti, xa me contaré, xa mandarei, preguntarei xa na carta como vai iso. Nada, que recordome o meme este do rapaz que di: Moisés, ti farías lle dano a unha muller? Xamais! É que non me pude levantar, claro. Xamais! Eu tiven 4 parellas formais e 3 están todavía gardoas en WhatsApp. Recordou máis e dixo: como conectanse dous mundos, un meme que o máis pura volatilidade co que unha carta escrita dende unha prisión. E nada, que despois dun longo mes de xaneiro, con moitas cousas, con moitos exames, moita fatiga, quero dicirvos que bailedes, como fixen eu no último vídeo, que non me gustou moito, pero iso, que non son momentos de felicidade, que igual hai que conformarse con momentos de fuxir da tristura, que xa é moito. E nada, que vedes aquí o fermoso spam, non? Escoitado o meu podcast, suscribidevos, deixovos o vídeo das cartas, de verdade, escribide aos presos. Vicos, apertas, vémonos noutra. Vai ser o meu primeiro vídeo sen editar? Eu non mo creo. É que teño moitísimas grallas, perdónenme por as grallas, pero que están aquí en Madrid, só falo galego cando chío 4 merdas, nada, ainda así, rome por todos os lados. Veña, deica outra. Ah, que teño que cortar xa, que non vai editar.